Para dar conta dos acordos de Xunta de Goberno, é certo que estamos a mércores e non é habitual porque xa a última foi o venres pasado, por eso está máis alixerado a orde de puntos. Vamos a dar conta e me poño vos ao dispor para calquer cuestión que queirades preguntar sobre os mesmos ou sobre outra cuestión. Os primeiros puntos teñen que ver con espazos cidadáns, concesións de licencias. Hai unha concesión de licencias para executar unhas obras de legalización nunha vivenda no camiño da Meixaga, tamén unha licencia para unha rehabilitación integral dun edificio situado na rúa Rianxo, na rúa Boiro. Hai tamén un acordo relativo á aprobación do texto do convenio para regularizar a situación patrimonial de equipamentos públicos da Universidade de Santiago de Compostela e do Concello de Santiago. Isto ten que ver fundamentalmente con un texto que estamos a traballar coa Universidade para, de alguma maneira, dado o incumprimento que existe dende hai anos respecto ao edificio de odontoloxía e a ocupación que o Concello teria que facer legalmente do mesmo dende o ano 2016, buscar compensación de outros equipamentos da universidade para poder destinalos a usos municipais, a usos sociocomunitarios. Como sabedes, fundamentalmente parece que a cuestión do edificio de odontoloxía ainda vai a ter un percorrido e está sin definir todavía o futuro deseño da futura Facultade de Medicina ou a ubicación da mesma e, polo tanto, con o novo equipo rectoral estivemos a falar de que compensación podería existir para poder habilitar usos en outros equipamentos. A ninguén se lle escapa que hai un principio de acordo para ocupar o edificio que existe en frente de Igrexa das Ánimas, en casas reais e que son dependencias da universidade, tanto para ubicar aí todo o tema de oficinas e estrutura administrativa que hai no centro sociocultural do Ensanche, como tamén un futuro centro cívico do casco histórico. O que hoxe aprobamos é a fiscalización dun borrador de convenio ca USC en ese sentido, non? O que sería compensación polas consecuencias derivadas no retraso no traslado da Facultade de Odontoloxía e a posible adscripción do edificio que eu vos decía en Casas Reais, ali enfrente da Igrexa das Ánimas. A idea é ubicar ali que é unha estrutura de casi 1000 metros, parte da estrutura municipal e tamén dotar o casco histórico dun centro sociocultural que ten unhas condicións moi precarias preto da Rúa da Algalia de arriba no casco histórico e que é unha demanda histórica do casco histórico e, por eso, a aprobación deste borrador. Logo hai unha proposta de área de educación relativa a aprobar a liquidación dun programa municipal de conciliación de escolas do verán do ano pasado, de 2018, dos meses de xuño, xullo e setembro. Hai tamén o inicio de licitación do expediente do Servicio de Xestión e Desenvolvemento das Escolas Municipais do verán 2019, que é o programa de conciliación do Departamento de Educación. Iníciase a contratación dese servicio de conciliación de escolas municipais de verán con un tipo de 73.996 euros IVE incluído. Hai tamén unha proposta da área de Concha Fernández de iniciar un expediente polo que se entende que son incumprimentos do contrato de servicio de dinamización e mediación sociocultural da rede de centros cívicos do Concello, que sabedes que ven sendo prestado pola empresa Ferrovial. Hai unha serie de constatación dunha serie de incumprimentos a través dun comité de traballadores e técnicos da rede de centros socioculturais en o que ten que ver as actividades prestadas con ese contrato ou cambios e baixas de persoal vencellado ao mesmo.
están constatadas dende o mes de outubro do ano pasado e o que se inicia un expediente con unha sanción máxima de 30.000 euros a concesionaria e con un período, evidentemente, de alegación para a concesionaria de 15 días onde a concesionaria poderá presentar pois as explicacións ou recursos que considere. Hai tamén unha serie de devolucións de fianzas de diferentes obras que van dende execucións de pos no 2016 a outras execucións no ano 2010 ou unha devolución de fianza a un servicio de catering e persoal de comedores escolares. Falta unha página. Está aquí. Hai tamén varios traspasos de casetas na praza de Abastos, en concreto 3, e logo nas urxencias hai varios acordos. Unha é a proposta do Departamento de Jorge Duarte relativa a aprobar a convocatoria de bases reguladoras das subvencións municipais complementarias ao abeiro dos plans estatais de vivenda nas áreas de rehabilitación, rexeneración e renovación urbana delimitadas no municipio de Santiago de Compostela. Ou facendo a traducción deste título, sabedes que existen unha serie de axudas que van a sair publicadas nos vindeiros días, con fondos estatais canalizadas pola Xunta para a rehabilitación de determinados grupos de vivendas en determinados barrios que cumplen con unha serie de características ao estar inseridos nos famosos ARIs, non? Este tipo de axudas polos cales se veñen recuperando moitas edificaciones, dotando, por exemplo, de accesibilidade con ascensores ou outro tipo de actuacións, teñen unha cobertura máxima do 45%. Era un compromiso do Concello sacar de maneira complementaria unha liña de subvencións municipais que permita, de alguma maneira, a persoas en risco de exclusión poder optar a cobertura do 100% deste tipo de axudas, ou, por decirlo de alguma maneira, que xente en situación de risco de exclusión poida aderirse a estas axudas e facilitar tamén determinadas actuacións en edificacións de determinados barrios. Está pendiente a saída das axudas a nivel estatal, estamos a falar dos barrios de Vite, estamos a falar da Pontepedriña, estamos a falar de determinados ARIs, non? Entón, o que saca o Concello complementariamente a estas axudas é unha liña de subvención de 175.000 euros que permitirá a cobertura do 100% das axudas, é dicir, o 55% restante do que pon o Estado para a xente que este por debaixo do IPREN na unidade familiar ou que se encontre entre o nivel 1 e 2 de IPREN, poderá selle aí tamén facer un engadido de axuda estatal, non? Habilítanse 175.000 euros con un máximo de 18.000 euros por unidade familiar. Non sei se quedou explicado, pero logo se me preguntades intento ser máis pedagóxico porque o tema non é doado, pero basicamente é iso. Hai tamén unha proposta do Departamento Jorge Duarte relativa a unha encomenda á Empresa Municipal de Transporte Tusa para a creación dunha nova zona ahora na parcela situada na liña ferrocarril Zamora-Coruña na zona de Pontepedriña e Cornes, ou traducido de outra maneira, o estacionamento que se habilitou na zona da Pontepedriña e Cornes que se habilitou en terrenos de Adif e que estaba pendente dunha regulación no estacionamento, vale? Sabedes que a cuestión pola que esa regulación non era posible, que ao ser os terrenos de Adif e non poder haber lucro para outra administración na xestión desa parcela, houve que asinar nas últimas semanas un convenio no que se viña traballando para habilitar unha fórmula que permita, sin afán recaudatorio e en beneficio para o Concello, ter un sistema que de alguma maneira garanta a rotación de vehículos e non o feito de que a parcela este infrautilizada por depósito de vehículos de longa duración na cidade, non? E que, por lo tanto, poda cumprir coa súa finalidade. O que se fai no acordo de hoxe é facerlle unha encomenda a Tusa, porque xa está asinado o convenio con Adif para que coloque un sistema de regulación que vai a ter un carácter simbólico, que en principio se vai a rexir polas zonas de longa duración que hai nos campus, que sabedes que ten unhas características diferentes da zona ahora e que unha vez aprobada definitivamente a modificación da ordenanza da hora se poida rexir pola zona a borde, non? Estamos a falar de cantidades simbólicas que se moven entre o euro e pico e que garantizan de alguma maneira a rotación, non? A finalidade,
como di o convenio de Adif, non pode ser a recaudación, senón que de alguma maneira os coches estén obrigados a facer unha certa rotación e a non ocupar espazo de estacionamento durante días, non? A fórmula definitiva a diseñar a TUSA, o que se fai agora é unha encomenda de xestión a TUSA, e a idea é habilitalo nas vindeiras semanas, ou que incluso para principio do mes de maio poda estar habilitado. Hai tamén unha proposta do Departamento de Xanduro para suministración de equipos diversos para os equipos de emerxencia, non? Para bombeiros. Estamos a falar de equipos de respiración autónoma, máscaras faciais respiratorias, cascos de protección e outros equipamentos e materiais complementarios para o servicio de extinción de incendios, non? Inicias o proceso de licitación con un tipo de 112.000 euros máis IVA. Prorróganse os alugueiros clásicos dos locais municipais da Rúa de Galeras, da área económica e de catastro, en concreto os locais que están vencidos a oficina de catastro e censo, prolongase por un ano. E logo hai dous puntos que son desestimacións de alegacións feitas a uns expedientes de resolución de obras oficiadas tanto no lugar da Escarabuña como na Rúa Pedreira. Foron obras que no seu momento tiveran unha execución deficitaria, o Concello abrira un expediente para non abonar a totalidade das obras por mala execución, hubo alegacións das empresas e o que se fai é desestimar as alegacións. E isto é todo. Preguntas sobre estas cuestións? Sí, a partir dese convenio coa USC para utilizar ese inmoble de Casas Reais e de cara aquí ao centro cívico, cando podería estar funcionando o centro cívico? Non sei se contempla eso. En principio, o que se me informa, porque eu non fixen a visita, fixo a visita incluso con representantes veciñais, é que o edificio está equipado e dotado, as obras de acondicionamento en caso de terse que facer serían mínimas ou de organización, pero non habría que facer ninguna obra de reforma, polo tanto, ao longo deste ano seguro. O período que se xoga é dunha serie de meses, 2-3 meses para poder, pero eu aí prefiro ser precavido, non? Eu creo que ao longo deste ano 2019 ese centro estará operativo, a Universidade ten que tamén tramitar o correspondente expediente e logo hai que facer todo o tema de traslado de determinados servicios de oficinas e de posta en marcha do centro sociocultural. Falase de meses, eu falo de que en este ano estará operativo e me parece máis razonable a hora de darlle un funcionamento. Que máis? Sí. A raíz desta noticia, os veciños do casco histórico, amosaran a súa satisfacción, non así co balance xeral en relación ás cuestións que quedaron pendientes en relación ao casco histórico como plan especial, etc. Un pouco de decepción din que o goberno chegou tarde a cuestións fundamentais, a esta que parece que chegou a tempo, pero non así o resto. Non sei se lles diría... Eu tive encontros co casco histórico e a lectura é unha lectura de luces e claros, como non pode haber outra lectura moitas veces en cuestións estructurais ou de xestión, non? É dicir, tense valorado positivamente, por exemplo, a ampliación de zonas de estacionamento para residentes que non existían, critícase que estas zonas de residentes a veces non están suficientemente vixiadas para que podan cumplir ca súa funcionalidade, tense feito unha valoración positiva incluso da apertura do estacionamento de Xoán 23 tamén para residentes en caso de alugueiros de prazas de estacionamento. No caso do local, eles saben que se traballou cun proxecto para outro equipamento que non se puido desenvolver a través de unha especie de convenio con a banca, fundamentalmente porque se nos tumbaron os orzamentos do ano 2019 onde figuraba a partida para condicionar o local. E eles son conscientes do plan de xestión, do plan especial, para o cal presentaron alegacións que se van a recoller na súa totalidade, e no tema da aprobación inicial do plan especial, como sabedes, unha das vítimas civis da estrategia Bugallo destos meses, co cal, que prorrateen responsabilidades, porque igual que orzamentos, plan especial e outros planes, a estrategia está a ser un pouco esa, respetable, pero creo que vai.
eu manteño un contacto e hai unha valoración tamén positiva de honestidade na xestión e evidentemente os problemas de casco histórico son problemas comuns a outros cascos históricos de cidades patrimonio e moitas veces son difíciles de solventar, pero creo que se deron pasos e o seguinte mandato debería ser o da consolidación desos pasos. Falando do candidato socialista. Sí. Nos últimos días, digamos que o debate da pre-campaña está centrado por vostede por o candidato socialista. Non sei se considera que este choque pode acabar beneficiando a dereita. Non, pero o dixen onte na vosa radio, na entrevista de cada 15 días, nos únicamente respondemos a unha determinada dinámica. Nós temos claro quen é o enemigo político na institución, outros non o teñen por unha cuestión de estrategia electoral. Entón, nós temos claro que Compostela Aberta liderou un espazo de cambio na cidade, que formou parte dun movimento que iba máis alá de Compostela Aberta, dun espazo entendido en clave progresista ou de esquerda e plural, e en ese sentido queremos seguir aspirando a liderar ese espazo, pero tendo en claro que por nós non vai a quedar o feito de intentar impedir que volvamos a reeditar un goberno por activo ou por pasiva do Partido Popular e de outras forzas políticas. Quen está, de alguma maneira, dinamitando unha acción de goberno a diferencia do resto do mandato conscientemente e facendo unha crítica frontal e equivocándose de enemigo é o señor Bugallo. Entonces, e quen está comprando o marco discursivo da dereita en cuestións diferentes e plantexando é el. Por que o fai? Bueno, porque supoño que a súa opción é crecer a costa do Partido Popular. É o único que fago responder. E o que veño a decir é que se ti non te presentaches hai 4 anos por moito amor que lle tiñas a cidade porque eras consciente que a cidade está moito peor que agora, e se te presentas agora e acusas a cidade dunha certa paralización, decretarlle, tumbarlle os orzamentos, o plan especial e modificaciones urbanísticas non semella unha boa medicina. A min na carreira non me ensinaron iso. E se por riba compras o marco discursivo da dereita para intentar medrar a costa do PP e te equivocas de enemigo, pois eu terei que responder, non? Iso é o que fago, sin ningún outro afán. Eu teño claro cal é o meu enemigo político, deportivamente falando, ideolóxicamente, que é o Partido Popular e outras forzas que poden entrar na corporación e que van a entrar con forza ahora nas eleccións xerais e que representan a extrema dereita. E eu eso aí non me equivoco, de enemigo non o fixen nunca, teño 44 anos. Bugallo parece que considera que a contenda electoral vai estar entre vostedes dous. Comparte esa percepción? Non, eso é quen fai unha lectura sesgada, non? É dicir, eu creo que no seu momento, hai 4 anos, creo que foron 16 concelleiros de 25 formaban parte dun espazo progresista instalado en coordenadas de esquerda. Eu aspiro a que ese espazo se poida manter ou aumentar, evidentemente a que nós o intentemos liderar, pero, repito, non nos equivocamos de enemigo. Entendo que Bugallo focalice a súa acción crítica e a súa obstaculización sobre a miña persoa, sobre o goberno Compostela Aberta, pero eu creo que se equivoca. Home, o fai porque ten un amparo mediático e de determinados sectores que entenden que en Bugallo pode haber un voto útil que non pode haber en Agustín Hernández, pero nós defendemos outras cousas. Bueno, de cara ás eleccións xerais, non sei se decidiu xa vostede o seu voto. E ti? Eu sí. Sí? E a quen vas a votar? Non o digo. Pois a mí pasa o mesmo que a ti. Pero non lle pregunto a quen va a votar, senón se ten decidido se nesa decisión pesa a súa postura como alcalde ou máis como cidadano. Non, sabedes que Compostela Aberta non está posicionada nas eleccións xerais ou non haber un espazo de unidade e que a organización a cal pertenzo, que a Nova, decidiu non participar, co cal en estes momentos o que eu poda votar ou non poda votar forma parte da miña decisión persoal e farei o mesmo que a ti, que foron o que me ensinou na casa, que o voto de cada quen é segredo. Que interés con lo que vou a votar, nunca tanto encontrei na miña vida. Pero bueno, algunha cuestión máis? Eso sí, se me empezades a decir todos e todas os xornalistas o que ides votar, o mellor tamén o fago público. O digo a hora de forzarme. Algunha cousa máis? Que teño que ir a presentar a carne de que? De cabra. Do banquete de Conxo ahora en 5 minutos, no... Sí que está. A ver se chego, non? Que agora en 5 minutos, non? Bueno, nada.
Pasade unha boa fin de. Igualmente. Venga, chao.